Imos continuar, bueno, parecíanos moi axeitado darlles voz e visibilidade a nova educación social e creo que hoxe, nada, o comentaba aquí con a compañeira, fainos moitísima ilusión, non? Tanto a Xunta de Goberno Saínte, concretamente a Laura e a min, que marchamos de Xunta de Goberno, pero non do colexio profesional, porque seguimos colaborando nos grupos de traballo, fainos moitísima ilusión estar aquí con as novas xeracións de educadoras sociais. Eu creo que isto tamén merece un aplauso. Son protagonistas do presente e van a ser protagonistas do futuro, non? E desexámosles moitísimo bo futuro, máis que nós, que bueno. Entón, hai dúas persoas máis que non poideron estar aquí hoxe e vou a facer eu a presentación de Xesús Martínez Fernández. El é gañador do 7º premio de traballos fin de grado e d'uso na modalidade extendida do curso escolar 2018-2019, o escolar universitario, co seu traballo Adolescentes e Ocio, análise cualitativa en medidas xudiciais en medio aberto nos CIEMA de Galicia. A universidade na que estudia é a Universidade de Vigo e a súa tutora é María da Pía Conde. Leo vos un pouco o resume, non? A presentación do seu traballo de fin de grado. Sabedes que todo isto está publicado e que, bueno, que está a disposición vosa. O obxectivo deste traballo de investigación é aproximarse á realidade do ocio das persoas adolescentes con medidas xudiciais en medio aberto, en Galicia, así como as accións socioeducativas que se desenvolven nos centros de intervención educativa en medio aberto, CIEMA, dende a educación en e para o tempo libre. Este estudo desenvólvese cunha metodoloxía cualitativa. As persoas participantes son 4 educadoras e 4 educadores sociais dos CIEMA, das provincias da Coruña, Lugo, Ourense e Pontevedra. E tamén 4 persoas adolescentes, 2 mulleres e 2 homes, en período de execución de medida xudicial de liberdade vixiada na provincia de Ourense. Os instrumentos de recollida de información que se utilizaron foron as entrevistas semiestructuradas e o grupo de discusión. Tras un proceso de análise de datos, os principais resultados e conclusións deste TFG mostran que existe unha importante relación entre as experiencias de ocio e os actos delictuosos, que finalizada a medida xudicial non existen diferenzas significativas no patrón de ozo das persoas adolescentes en relación á situación anterior á medida. A maiores no TFG elabórense propostas de mellora para esta área de intervención. Entonces, nada, este é o traballo de Xesús Martínez Fernández, que dicía que hoxe non pode estar aquí e que bueno, foi premiado na modalidade extendida. Ben, e agora presentamos na modalidade escondida a Rodrigo Gil Cellido, que ganou o traballo de TFG no curso 2018-19. O título do traballo, Renda Básica e Educación Social cara a un novo paradigma nos servicios sociais, pola Universidade da Coruña, e a súa titora foi María Dolores Candedo. Entonces, adiante, Rodrigo. Bueno, moitas grazas pola oportunidade. Nada, intentarei ser o máis breve posible, que sei que non temos moito tempo para presentar. O título, pois é Renda Básica de Educación Social hacia un novo paradigma nos servizos sociais. Supoño que aquí máis ou menos sona que é a renda básica, pero no caso de que non sexa así, pois, bueno, as persoas que defendemos a renda básica entendemos que é unha asignación monetaria incondicional a toda a poboación, sen importar o nivel de renda que teña esa persoa, as súas fontes de ingresos, bueno, basicamente garantir
non unha existencia material digna a toda a poboación, vale? Entón, bueno, eu levo tempo sendo activista a este respecto, non? Entendo que a educación social pois casa moi ben con esta idea, non? Porque non deixan de ser pois cuestións que transforman a nosa realidade, non? E que entendo que a renda básica pode transformar tamén a realidade da educación social e un pouco mover os marcos nos que nos movemos nesta sociedade que pois, bueno, que o modelo de protección social nos encorseta en moitas ocasións, non? Entón, bueno, a directora de TFG foi Marilo Candedo, que foi un placer compartir este traballo con ela, porque ademais pois tamén cree nesta idea, que é algo moi importante, non? Seguramente non tería sido o mesmo resultado con outra profesora ou profesor que non crea na renda básica, non? O obxectivo xeral deste traballo é analizar os efectos de implantación dunha renda básica sobre a labor da educación social, especialmente no ámbito dos servizos sociais. Entón, pois, este traballo vai alrededor de 3 eixos, non? O primeiro é a renda básica, un pouco entender que é a renda básica. O segundo eixo é a educación social, tamén, pois, fálase sobre que é a educación social, como está incidindo actualmente na sociedade. E outro eixo é a exclusión social, porque un dos resultados que deberían aparecer da implementación dunha renda básica é pois a loita contra a exclusión social, non? Bueno, pois no eixo de renda básica, basicamente falo sobre os efectos que tería a renda básica na sociedade, tanto na cuestión da loita contra a pobreza, non? Fálanse cuestións relacionadas máis coa carencia material, e tamén sobre o cambio de paradigma no que estamos vivindo e que fai tan necesaria a renda básica, como pode ser pois os avances tecnolóxicos, a precarización do emprego, non? Tamén o recoñecemento do traballo, sobre todo cando falamos de que hai moitísimo traballo que se está facendo por mulleres que non está a ser recoñecido, non? Temos que saber que traballo non é o mesmo que emprego tamén, non? O traballo é un concepto moito máis amplio que dentro ten o emprego que é o traballo remunerado, non? Tamén a ineficacia das rendas condicionadas, non? Temos o exemplo da Risga aquí en Galicia, temos o ingreso mínimo vital e outro tipo de rendas similares, non? Dentro do eixo de educación social, pois neste traballo fais unha definición de que a educación social, non? E tamén, pois, como estáse a dar un cambio de paradigma tamén neste senso, non? Porque, bueno, un dos obxectivos da educación social basicamente pasar do paradigma do asistencialismo, non? Da caridade no que levamos vivindo moitísimos anos a un enfoque máis de recoñecemento de dereitos, non? E, bueno, é importante relacionalo porque entendemos que a renda básica é tamén o recoñecemento dun dereito a unha vida digna, non? Pois a educación social tamén ten que ser o recoñecemento do dereito a participar na sociedade, non? A transformala desde esta profesión tan bonita, non? E outro punto que se trata é que a educación social, bueno, o papel que ten a educación social dentro do estado do benestar, non? O que se chama a nova xestión pública, non? Que ao final moitas veces nos leva a facer cousas, sobre todo cando falamos das administracións públicas, dos servizos sociais, pois facemos cousas que realmente non, para as que non estudamos ou que, bueno, que non se presupón que deberíamos facer, non? Por último, o último eixo é a exclusión social, non? Falase de pobreza, de aporofobia, non? Da escaseza, non? Que a escaseza ten efectos sobre o noso desenvolvemento cognitivo, non? Eso, bueno, é interesante tamén falar, o que pasa que agora non temos tempo. As necesidades, non? Que ten unha persoa, non? Por exemplo, Max Neef, non? Falaba destas necesidades básicas para o desenvolvemento dunha persoa. E, bueno, facémonos a pregunta neste traballo sobre se é posible tamén erradicar a pobreza, a exclusión social, non? A metodoloxía, pois foi unha revisión bibliográfica e documental, non? O instrumento de recollida de información foron entrevistas semi-estructuradas en profundidade, con preguntas semiabertas, e, pois, para facer esta
estas entrevistas hai tres perfis. Básicamente temos profesionais do ámbito social que traballan ou traballaron en servizos sociais comunitarios específicos ou en recursos concretos asociados a estes. Despois temos o perfil de profesionais que xestionan servizos sociais con experiencia na toma de decisións e no deseño de aplicación de políticas concretas dentro de servizos sociais. E, por último, o perfil de profesionais con trayectoria de investigación no ámbito dos servizos sociais desde unha perspectiva pedagóxica na universidade, non? E, bueno, as conclusións que se sacan deste traballo basicamente é que o sistema actual de servizos sociais non responde ás necesidades da poboación, nin reflicte as funcións que debería desenvolver unha educadora ou educador social. Outra conclusión é que o actual modelo de servizos sociais caracterízase por a saturación dos mesmos, por unha infrafinanciación, por malas condicións laborais para moitas das traballadoras e traballadores dos servizos sociais. Outra conclusión que sacamos a raíz destas entrevistas é que o modelo actual de rendas autonómicas non condicionadas e agora mesmo estatais, cando fixen o traballo ainda non existía o ingreso mínimo vital, pois, bueno, non está a funcionar, non está a acabar coa pobreza que se supón que é o obxectivo, non? Tamén outro obxectivo, outra conclusión é que é necesario repensar a labor da educación social, facer autocrítica sobre o funcionamento da profesión nos servizos sociais, non? Establecer, bueno, relacións profesionais para compartir coñecemento e xerar novas dinámicas, non? Que nos permitan pensar en outras formas de desenvolvernos como profesionais. E xa para ir rematando, simplemente que a renda básica melloraría o funcionamento dos servizos sociais, precisamente porque nos quitaría un montón de traballo que temos que facer agora de fiscalización, de que fai a xente cos cartos, non? De se fan ben ou non o uso destes, non? Eso desaparecería e que nos permitiría, sobre todo, como a modo de conclusión, centrarnos no traballo comunitario, non? Realmente agora mesmo estamos facendo un traballo case de poñer tiritas, poñer parches, non? Ante situacións que teñen unha solución moi doada, que é, pois, darlle cartos a xente para que teñan un mínimo que lles poida permitir vivir dignamente. Entón, se facemos este traballo, podemos centrarnos na prevención, non? Facer traballo ex ante, non ex post, cando xa nos caímos, nos mancamos e temos que curar as feridas, non? Entón, pois, bueno, tamén a última cousa é que existe un gran descoñecemento da idea da renda básica dentro do propio colectivo da educación social, non? Espero que este tipo de presentacións, non? E que o libro tamén axude, non? A que dentro desta profesión tan bonita, pois que se coñeza, porque creo que é unha ferramenta moi importante para que poidamos, pois, dedicarnos ao que realmente nos gustaría, non? E, bueno, pois nada máis, simplemente é isto, espero que vos guste e grazas pola vosa atención. Mención especial Ana Pousada Gómez. A prensa proxeneta en Galicia, un análise dos anuncios de prostitución dende a educación social, Universidade de Vigo, titora María Lameiras Fernández. Adiante. Vou interrumpir só un segundo para recordar que cando vayades a votar que este marcada a papeleta, vale? Importante. Bueno, vou a presentar, despois da magnífica exposición do meu compañeiro, con un pouco máis de nervios dos que traía, o meu TFG. Este traballo, que se titula Prensa proxeneta en Galicia, parte do meu interese pola investigación en prostitución. Como muller, como feminista, como abolicionista, considero a importancia de que dende a educación social e dende toda a sociedade comecemos a aportar pequenos grans, da que sean moi pequenos, porque van moitos séculos de loita pola súa erradicación e aínda non se conseguiu, sigue crecendo. Ademais, creo que debemos todos aportar un gran nese paso para que en algún momento, pois, por fin, se poida dicir que vivimos nunha sociedade libre de explotación sexual e de trata de persoas, principalmente de mulleres. Considero que toda a evolución social non conseguiu na actualidade poñer freo á escravitude deste século.
que realmente aloxa todo o seu peso nas mulleres en nome do oficio máis antigo do mundo, a prostitución. A prostitución, enraizada na violencia cara as mesmas, lonxe de desaparecer, semella estar máis presente ca nunca gracias a unha sólida industria do sexo en continua expansión e cada vez máis reforzada por diferentes axentes. Nin as numerosas leis e propostas, nin tamén os avances do colectivo femenino, nin os datos macabros que cada día se redescobren en relación tanto a violencia cara as mulleres como a prostitución, conseguen disuadir nin aos puteros nin aos medios de comunicación, neste caso, o que vou analizar os diarios galegos, de seguir a promocionar e sustentar un negocio tan nocivo que chega a ocultar, pois eso, trata a explotación de seres humanos. Con este precedente, o meu traballo centra o foco de atención máis alá das mulleres prostituídas. Considero que, en certo modo, destaca precisamente por afondar un pouco no que serían axentes clave e do día a día que sustentan e promocionan a prostitución, como pode ser a figura do putero, que neste caso eu non analizo directamente, o sea, non fago entrevistas a puteros nin demais, pero sí o papel dos medios de comunicación, que é algo ao que todos temos acceso, a prensa escrita, o sea, algo que está ao alcance de menores, inclusive, e que non deixa de versar sobre unha publicidade aberta da prostitución que denigra as mulleres, non só as prostituídas, sino ao xeral de todas nós. Bueno, aínda que pode soar un pouco duro aludir a prensa como proxeneta, con acerto dice Escolar que realmente uns medios de comunicación que se están a lucrar co negocio da prostitución, aínda que sea simplemente, pois eso, mediante a súa oferta ou mediante a exposición desta oferta, si o están a facer en calidade de proxenetas. Perdón, que me lío. Si o están a facer en calidade de proxenetas. España, ata aí ben pouco, porque agora sumáronse algúns outros países, foi o único país de Europa no que se estaba dando cabida na prensa de calidade a unha publicidade aberta da prostitución. Algo que tampouco é de extrañar se consideramos que, si sabemos ou coñecemos que o noso país é o terceiro destino de turismo sexual a nivel mundial. Se ben, houve un longo debate ao longo da última década que chegou a propiciar a desaparición paulatina dos anuncios de prostitución dos xornais de tirada nacional, a nivel autonómico algo está fallando porque, en concreto, en Galiza, que é o caso que eu estudio, siguen a publicarse nos últimos anos. Este estudio é de 2018, pero siguen a publicarse anuncios de prostitución. E basta cunha ollada para chegar a eso, a prezos, características e demais. O meu estudo consta de análise, tanto cualitativa como cuantitativa, de 4.059 anuncios de prostitución durante o mes, publicados en 120 xornais recompilados durante o mes de marzo de 2018, dos que considerei os xornais de maior tirada en Galicia. Entendendo que eu son ourensana, entonces escollín tamén a rexión, que é o local. Serían La Voz, La Región, El Correo Gallego e Faro de Vigo. A través da análise cualitativa e cuantitativa destos anuncios, trato de chegar ao que sería a caracterización da demanda de prostitución, tanto dos intereses intrínsecos dos puteros como da imaxe que se chega a proxectar das mulleres a través desa oferta que se expón. Do mesmo modo, tamén tratei de dilucidar, en certo modo, os beneficios de tal publicación a fin de concluir realmente cal é a motivación dos medios de comunicación á hora de seguir a publicar isto. Entre os resultados, pois o primeiro é máis destacable, predominante oferta femenina. A maioría de anuncios refiren características de mulleres, refiren a mulleres, non así a homes. Hai unha mínima presenza de homes en xeral apuntan a ser ou ben homosexuais ou xa outro nivel que serían transexuais, travestis ou persoas transxénero. Isto quero entender que iso pode indicar unha alta demanda masculina dos servicios de prostitución. Por outra parte, a través desa análise xa en sí dos termos anunciados, que
supón un amplo abanico de moitos e moitos termos, trato de dilucidar as inquedanzas dos puteros. Así encontrome con que, pois, normalmente os anuncios ofertan servizos prestados, que tipo de servicios pode chegar a, o sea, que tipo de servizo pode chegar a acceder o putero, ademais de reflectir constantemente novidade e disponibilidade do produto que pode mercar. Chama a atención que en moitos anuncios ofertase discreción, confidencialidade, o cal parece indicar esa necesidade de un pouco de anonimato, o sea, de garantir o anonimato e evitar un estigma cara ás persoas que contratan servicios de prostitución. Por outra parte, chama a atención tamén a etnificación presente nos anuncios que normalmente clasifican as mulleres por a súa denominación de orixe e dan conta da globalización crecente da prostitución. Así mesmo, tamén, a parte da etnificación, chama a atención que se oferta en maior medida xente nova fronte a xente, o sea, mulleres adultas, bueno, mulleres máis novas, que se entende que serán máis sumisas, máis subxugables. Por outra parte, casi por último, queda patente a través de todos estes anuncios a obxectivación das mulleres consideradas non só como mercadorías, senón única e exclusivamente como corpos. Así como tamén non sei como dicir isto, así como tamén a perpetuación dos roles máis arcaicos de xénero. O sea, valóranse características, a parte do físico, dunha personalidade que sumisa, subxugable e facilmente deshumanizable. Por último, os anuncios tamén hai que destacar que entre estes termos reflicten a tarifa. A tarifa por servizo. Moitos deles, fan un abanico de servizos dende 20 euros hasta 60 euros que dan conta realmente ao putero de que pode chegar a conseguir con diñeiro, algo que sin diñeiro só podería chegar a conseguir con violencia. Bueno, aparte destes resultados, como ben dixen, tratei de estimar os beneficios obtidos para comprender por que se segue a publicar. E, por poñer así un dato como exemplo, só a Voz de Galicia, neste mes que eu analizo, estimo que chega a gañar uns 60.000 euros, a embolsarse uns 60.000 euros dos anuncios de prostitución que publicitan. Entonces, considero, e vou xa ao final porque me estou xa ponendo nerviosa, perdón, considero que a educación social ten un papel de importancia nesto, no sentido de que realmente, si queremos, no meu caso, que eu xa me centro na prostitución exclusiva, pero considero a importancia de que si vamos a intervir nun ámbito, debamos analizar todo, investigar todo o que hai detrás, todo o que a veces se nos escapa porque non forma parte da propia intervención. O sea, pescudar un pouco máis alá e realizar estudos deste tipo que nos permitan facer unha intervención moito máis eficaz, moito máis rigorosa. O sea, creo que é parte da educación social e da súa raíz que cheguemos a este tipo de intervencións e que o fagamos dunha maneira moi estudada a fin de que sean todo efectivas posibles. E, considero tamén que deberíamos ter parte, de algún modo, desde as diferentes posturas. A miña abolicionista, entendo que haberá outras de outro tipo, pero creo que é moi importante que tomemos conta na loita contra a prostitución, na loita pola súa erradicación, de algún modo, porque como sociedade, este tipo de datos dicen demasiado de nós e a maneira que estamos tendo de educar as sociedades que veñen, pareceme inadmisible que os meus fillos o día de mañá vayan a poder ler en un periódico características tan denigrantes sobre alguén como pode ser a súa nai. Así que, hasta aí. Gracias. Ben, seguimos con máis traballos premiados, agora do curso 2019-2020. Eu paso a ler na modalidade extendida o traballo de Alejandro Ventura Amado, que non puido estar hoxe aquí, co título A xestión cultural no eido local galego, as funcións do educador social,
na Universidade da Coruña e así a súa tutora foi María Barba. Paso a ler o resumen. Nos últimos anos, dende as administracións regionais, están latentes as axudas económicas para a contratación de persoal técnico-cultural, fomentando así que esta área remonte como saída profesional para o alumnado de educación social. O obxectivo deste traballo é analizar cales son as funcións que teñen os educadores e as educadoras sociais que traballan nos departamentos de cultura dos concellos, con menos de 15.000 habitantes da provincia da Coruña. Para a realización da investigación, seguiuse unha metodoloxía mixta, utilizando a ferramenta do cuestionario para análise estadístico descriptiva e a ferramenta da entrevista co fin de enriquecer a análise interpretativa. Os resultados mostran unha diversidade de funcións que recollen como propias os e as profesionais, centradas principalmente nas correntes de democratización e democracia cultural, e que, a súa vez, teñen relación directa con aquelas funcións que se congregan nos diferentes documentos profesionalizadores da educación social. Pode concluírse que a realización das funcións en maior ou menor medida están influenciadas por diversas variables ambientais que exercen o seu poder no ámbito da xestión cultural. Modalidade escondida, Noelia Moró Castro. Porno e educación afectivo-sexual. Un que facer actual da profesional da educación social. Universidade de Santiago de Compostela, titora María del Carmen Gutiérrez Moar, e que está presente tamén. Bueno, pois adiante, Noelia. A ver, ahora, verdad? Sí. Bueno, agradecemento, menudos traballazos, compis, estou flipando coa calidade de nivel de investigacións que hai en Eduso. Nada, paso a presentar un pouco o meu traballo fin de grau, que, bueno, esperemos, non sei se é demasiado tabú e tal, non me boten desta sala, pero bueno. Vamos contar un pouco de como nace, non? Nace, por unha parte, da propia necesidade de ter unha educación sexual que non tiven de calidade, onde a veces había unha charla onde te decían, bueno, vamos a poñer un condón nun pene, e ti dicías, vale, por exemplo, se eu son lesbiana, que pasa aquí? Bueno, ese tipo de cousas, unha educación sexual de calidade que non tiven. Por outra parte, de estar en contacto cas adolescencias, eu nese momento tiña 21 anos cando fixen o TFG, entón estaba en contacto con adolescencias, ca mocidade, co traballo en campamentos tamén. Eu estaba vendo que algo estaba pasando aí, no? Que había unhas ideas, había uns valores que me estaban chirriando moito, que non sabía de onde salían. E despois, claro, pensando un pouco, falando ca xente, decían, claro, de onde se aprende? Ahora, cando facemos esta pregunta en obradoiros de educación sexual, o top 3 está en, bueno, dentro deste top 3 está a pornografía mainstream, ¿no? A máis comercial. Porque sí que é verdade que hai outros tipos de pornografía feministas, máis éticas, etcétera, etcétera. E, por outra parte, pois nace deste fervor de investigacións que estaban ali cando empecé co TFG, investigacións sobre porno. Pero que pasaba? Cando eu ia a estas xuntanzas, reunións que falaban sobre estes temas, non estaba a figura da educación social. Eso foi algo que me chamou moitísimo a atención, porque ao final somos, penso que, persoas cualificadas e profesionais que podemos estar aí para a prevención e para a educación sexual en sí mesma. Paso a falar agora de como fixen esta investigación. Foi unha investigación cualitativa de iniciación á revisión bibliográfica. Entón, foi unha investigación documental onde fixen un análise, lectura, un tratamento, síntese de fontes bibliográficas que trataban sobre o tema para ver un pouco como estaba o estado da cuestión, non? Como obxectivos, eu tiven o obxectivo de ampliar un pouco máis o coñecemento sobre como afecta esta pornografía a educación sexual e as propias persoas adolescentes, non? E, sobre todo, que podemos facer as edusos desde este ámbito? Porque a verdade, unha das cousas cas que me atopei é que non hai suficiente educación social dentro de educación sexual, non? Entón, ante esta problemática, pois tamén eu quería descubrir se habría un espacio de profesionalización a nivel de educación social por este ámbito. O marco do TFG, eu quixen darlle o meu carácter feminista, obviamente, transfeminista, de xénero, respetuoso cas diversidades e
inclusivo e tamén, obviamente, desde unha óptica occidentalizada, non? Na que estamos. Un dos datos así máis chamativos que supoño que moitas de vos sabredes é que a idade de comezo de visión de porno é aos 8 anos. Entón, a primeira información a que acceden as persoas sobre sexualidade é aos 8 anos, antes de que o faga incluso a familia ou as escolas, non? Entón, ante isto, claro, non pensedes que un chaval vai aquí co móvil e vai poñer busco porno. Non, o que busca é teta, cu, palabras así, non? Obviamente nace do interese e da necesidade de información que temos todos os seres humanos. Que pasa? Que a partir de aí desplégase un montón de opcións que ten que ver con esta pornografía que entramos a falar do porno. É unha pornografía comercial, aviso, moi machista, moi denigrante, onde o desexo femenino está super invisibilizado. Tamén hai unha cousificación moi grande. O que decía a miña compi, que tamén sucede na prostitución, pois que se venden os corpos a cachos, se venden os corpos como xenitalizados, sin importar todo o resto, non? E ademais, bueno, preséntase as relacións sexuais como algo super directo. Non hai un proceso de seducción, non hai un proceso de consentimento, que isto é super importante, e non hai desexo, non hai comunicación, non se expresan os acordos ao que se chegan para, por exemplo, acordos sobre, bueno, que métodos imos a usar para previr infeccións, etc., non? Para coidarse. Entón, como vemos, toda esta información está plagada de violencia en xeral contra as mulleres, de humillación, de deshumanización, de control. E aquí un dato que é interesante tamén é que o 75,8% dos consumidores son homes. Paso un pouco a que temos que facer a educación social, os educadores e educadoras sociais neste ámbito. Primeiro, creo que pasa por entender a sexualidade como sexualidades, como unha palabra plural que engloba un montón de cousas, que eu, pois, dende a carreira, non tiven unha formación específica nin en xénero, nin en sexualidade, algo que me parece bastante triste, a verdade, e que é algo en perspectiva de futuro que creo que debería de mudarse e de cambiar. Por outra parte, hai un coñecemento bio-psico, sociocultural da sexualidade que non se está a abordar dende a educación social para o meu gusto, para o que eu vivín, que ten totalmente cabida, creo que nos plans de estudio, como ben decía, na nosa acción como edusos, porque ao final, ao longo da nosa vida, temos unha sexualidade, non? E para min creo que se está tratando como un tabú, porque ao final somos nós os profesionais que acompañamos durante todo ese traxecto, toda esa historia, e, por suposto, que afecta a sexualidade, as orientacións, as identidades de xénero, sexuais, etc. Entón, penso que aí hai unha eiva bastante grande. Despois, o tema do autocoñecemento tamén penso que é moi importante, de acompañar este autocoñecemento, acompañar a resolver dúbidas, acompañar para que non se resolvan estas dúbidas a través de canles que son moi pouco informativas ou teñen desinformación, máis ben, bulos, mitos, estereotipos de xénero moi fortes. Despois, tamén nós como edusos somos referentes, polo tanto, penso que se non temos formación en xénero, formación en sexualidade, pois pouco referentes imos ser, non? Que me atopei así por competencias, non? Porque eu digo moi facilmente, bueno, isto estaría guai que se incluíra non como competencias transversais nos graus, sino como unha propia materia. Vale, pois o que nos encontramos en competencias por ámbitos é que pódese traballar desde a escola, pódese traballar desde saúde, pódese traballar desde a perspectiva socioeducativa con familias, pódese traballar desde igualdade, desde infancia e adolescencia, desde mocidade, desde persoas maiores, en fin, como vedes, é algo transversal, estamos vendo, non? Pero que penso que se merece un propio espacio dentro da educación social. Con isto, o que denotei, estou como en perspectiva de futuro, deste TFG, pois que, obviamente, falta esta formación en sexualidade nas persoas que estudiamos educación social,
pero tampouco pretendo que sexa un intrusismo laboral as persoas que están, as sexólogas e sexólogos que xa están traballando neste eido. Polo tanto, eu tamén o que fun facendo na miña vida, non? Pois foi especializarme un pouco máis na sexoloxía, pero oxalá nun futuro pois poda verse reflexido nos grados de educación social. E con isto nada, agora estou tamén con un proxecto en redes sociais que se chama Duso Sex, que penso que tamén é super importante dar visibilidade ao que se está facendo nesta área, porque sí que hai cousiñas. Nada, pois espero que, bueno, xa ides ter aí o TFG a vosa disposición, espero que vos gustara esta presentación e que vos resultara interesante. Gracias. E damos paso a mención especial a Nazaret Blanco, co título do traballo A vellez máis alá da heteronorma, un estudo cualitativo sobre a formación, coñecementos, actitudes e percepcións dos e das profesionais dos centros de maiores, a través da Universidade de Vigo e coa titoría de María Victoria Carrera. Nada, pois a min gustaríame decir que este traballo, sí, na Universidade de Vigo sí que temos a sorte de ter materias en xénero no grado de Educación Social e tamén hai unha optativa de sexualidade. Entonces, nada, este traballo, non sei se me escoitades ben, así, nada, este traballo xurde un pouco do meu interés profesional, porque naquel momento estaba traballando nun centro para persoas maiores, tuve a sorte de poder traballar nun centro para persoas maiores e tamén un pouco o que me contaban as persoas que entrevistei neste traballo, velo eu por mí mesma tamén. E un pouco daquelas materias que máis me gustaron ou que máis vivín dentro do grado. E, de feito, agora mesmo estou empezando a miña tesis doutoral que se enfoca un pouco en como as diferentes violencias derivadas do sistema patriarcal tamén se relacionan con outras violencias relacionadas co sistema patriarcal capitalista, como o endocentrismo, e tamén sigo un pouco investigando como as violencias que se derivan do sistema patriarcal e as violencias endocentristas se relacionan tamén cas violencias edadistas, considerándoas desde a perspectiva da discriminación que sofren as persoas maiores. Un pouco para darlle un punto de vista interseccional que nos leve a unificar loitas en vez de separalas para, desta forma, ser máis fortes e realmente conseguir unha xusticia social real e efectiva. E, bueno, un pouco me gustaría, ainda que non está aquí a miña titora do TFG, Mavi Carrera, agradecerlle que houvese confiado en min e que houvese confiado neste tema e que na situación de pandemia na que nos atopábamos que houvésemos sacado adiante. E nada, agora xa vos vou contar os obxectivos, que era, por un lado, conocer a formación e conocimientos e actitudes de profesionales de centros para maiores sobre a diversidade sexual na vellez, sobre as actitudes tamén sobre esas persoas, e conocer un pouco as súas percepcións sobre como está situado o colectivo LGTBIQ maior dentro dos centros, cal é a súa situación ali e que capacidades creen que teñen eles e elas como profesionais para responder á realidade do colectivo. E para iso escollimos un estudio cualitativo que en un primeiro momento queríamos introducir tamén a perspectiva das persoas maiores, despois non se puido, e entonces incluímos só a perspectiva de persoas profesionales e participaron 3 educadoras sociales, unha integradora social, 4 auxiliares de enfermería, un auxiliar de enfermería que a súa vez tamén facía funcións de encargada e un enfermeiro. E xa dentro do que é a nosa profesión, as educadoras sociales, gustaríame destacar o pouco recoñecemento que temos, que ten a nosa profesión dentro do ámbito das persoas maiores, porque só unha estaba contratada como educadora social, outra estaba contratada como auxiliar de enfermería e outra como animadora sociocultural, o que xa dice moito do importante que é a nosa profesión para exercer unha justiza social, para realmente proporcionar un envellecemento activo e saudable ás persoas maiores, loitar polos seus dereitos, que moitas veces polos sistemas eran denigrados, e o pouco reconocemento que estes datos dan á nosa profesión. Despois tamén me gustaría decir que das 10 profesionales, 8 eran chicas e 2 eran chicos, o que tamén deixa claro a feminización da nosa profesión nos centros, no sector cuidados, por decirlo así.
E nada, é importante tamén decir que as edades estaban comprendidas entre 23 e 60 anos, porque a idade sí que influye nos resultados que os vou a pasar a explicar agora. En relación aos principales resultados, en relación á formación que tiñan, preguntándolles que formación tiñan, só as 3 educadoras sociales dixeron que recibiran formación específica no seu grado. Vale. Despois, 3 profesionales contaronme que a recibiron, pero dunha forma puntual, a través de charlas, a través de un comentario puntual na aula, en FPs ou en cursos que decidiron facer. E 4 profesionales non recibiron ningún tipo de formación. E é importante porque, concretamente, as 3 auxiliares que tiñan unhas actitudes máis negativas hacia o colectivo LGTBIQ tamén eran as que non tiñan formación e as que presentaban uns conhecimentos moi baixos. En relación aos coñecementos que tiñan, decir que, claro, obviamente, pois, hai unha correlación entre a formación recibida e os coñecementos que mostraban e as profesionais da área de saúde mostraban uns coñecementos moi baixos en relación a diversidade sexual. Por decirvos que non coñecían nin a terminoloxía de intersexualidade, que é unha diversidade sexual, pois que sí que está moi relacionada co ámbito médico e que sí, polo menos, deberían coñecer. E que tamén teñan dudas incluso en orientación sexual. Estes son os obxectivos, os exemplos que escollín, pero tedes máis aí no libro que publicou o CES. En relación ás actitudes, decir que as educadoras sociales mostraban unhas actitudes moi positivas e de valoración, de enriquecemento con relación ao colectivo LGTBIQ, concretamente tamén ao colectivo LGTBIQ de maiores, e tamén o enfermeiro, algo que me chamou a atención porque o enfermeiro tampouco mostrou actitudes negativas en ningún momento, pero as 6 restantes profesionais sí que mostraron actitudes negativas, vale, en maior ou menor medida. En relación, pois, gustaría destacar aquí que tamén a invisibilización que hai do colectivo LGTBIQ, da diversidade sexual, no que é a vellez, que moitas das persoas que traballaban aquí contáronme que nunca se pararan a reflexionar sobre a posibilidade de que houbera persoas diversas sexualmente na vellez, que empezaron a reflexionar a partir das preguntas que eu lles facía na entrevista. Este quizá é o punto máis interesante do traballo, porque son as percepcións sobre o que eles realizan ali e sobre o que é a situación do colectivo LGTBIQ nos centros para maiores. Funcións, en sí, relacionadas coa diversidade sexual, consideran que as realizan só dúas educadoras sociales e consideran que as realizan dunha forma transversal, entendendo a diversidade como algo inherente ao ser humano. En relación a como sería, preguntábamos, como credes que sería aceptada unha persoa maior no centro para maiores, unha persoa maior LGTBIQ? Pois 9 persoas creían que sí que iba a sufrir discriminación, vale, tanto, sobre todo, de parte das familias, das participantes dos centros e por parte de outras persoas maiores. No que era por parte de outros profesionales como que o creían, pero en menor medida. Pero despois o auxiliar confiaba plenamente en que iban ser ben aceptadas estas persoas, pero chamoume moito a atención porque ao mesmo tempo que consideraba que iban ser ben aceptadas, ela mostraba moitas actitudes negativas e moi baixos coñecementos, o que probablemente, se recibise máis formación, xa non consideraría que estas persoas foran tan ben aceptadas. En relación ás necesidades que pode ter o colectivo LGTBIQ de maiores nos centros, primeiramente, 5 persoas consideraban que sí, que tiñan unhas necesidades específicas, pero as outras 5 persoas consideraban que non as tiñan, que tiñan as necesidades de calquera outra persoa maior. Pero, tras poñerlles exemplos, por exemplo, sociales, psicológicas, médicas, chegaron á conclusión, a maioría, menos unha persoa, menos unha auxiliar, de que sí que tiñan unhas necesidades, pero todas coincidían en que eran sociales e psicológicas, derivadas da trayectoria persoal delas, de haber vivido nunha sociedade que castigaba moitísimo máis pois vivir dunha forma libre a identidade de xénero, a diversidade sexual diferente a binaria, a cis heterosexual, e perdíme agora aquí un pouco, perdón.
Vale. Sí, nada, que estas persoas consideraban que tiñan necesidades sociales e psicológicas, vale, derivadas desta situación. Tan só unha educadora recaeu nas necesidades médicas, concretamente nas derivadas das persoas intersexuales, porque das persoas intersexuales cada vez menos, quero pensar, pero ainda pasa, son reasignadas forzosamente cando nacen, son operadas e moitas veces eso les trae unhas consecuencias moi negativas psicolóxicamente, socialmente e médicamente a nivel saúde. E ela recae nas operacións destas persoas ao largo da súa vida e tamén pois, na vellez, non? E houve unha persoa que considerou que non tiña unhas necesidades específicas de ningún tipo, ni sociales, ni psicológicas, ni médicas. Entón, agora, cando lles preguntábamos se eles se vían capaces de responder ás necesidades destas persoas, as dúas das educadoras sociales pois, recalcaron a nosa profesión, o ter recibido formación específica e a sensibilidade da educación social a hora de detectar esas necesidades e de dar resposta a elas. Outras dúas profesionais recoñeceron que non recoñeceron, demandaron formación, a necesidade de formación para poder realmente responder a esas necesidades. E o resto de profesionais que viñan sendo 6, pois unha, como vos contei, considera que sí que pode facer frente a esas necesidades porque considera que non teñen necesidades específicas, entonces vese capacitada, e o resto das persoas consideranse capacitadas para responder a esas necesidades, pero ao mesmo tempo mostran baixa formación e baixos coñecementos, e incluso actitudes negativas. Porque menos as educadoras sociais e o enfermeiro, todos, ou maior medida, mostraron actitudes negativas, como considerar que as persoas diversas sexualmente son promiscuas, hasta cousas máis exageradas como que é unha enfermedade que sí que se podería curar, recalcando que, bueno, poderíase curar, pero non sería ético a forma de facelo. Sí, ou, por exemplo, así que me acorde agora. Sí, bueno, outra persoa recaeu en que si non poderían ter fillos e fillas porque heredarían a súa condición de diversidade sexual, claro, referíndose a eso como se eso non fose algo natural e como se eso fose un problema. Vale, entonces nada, me gustaría recalcar que sí, que se consideran capacitadas, pero ao mesmo tempo pues, mostran actitudes negativas e mostran descoñecemento. E hai un estudio moi interesante no que os profesionales que son entrevistados ao principio e ao final, e polo medio reciben unha formación. Esa formación o que fai é que despois de recibila como que demandan esa necesidade de formación para realmente responder ás necesidades e á realidade deste colectivo. Por último, me gustaría comentar un punto que non puiden incluir no meu traballo por cuestións de espazo, de extensión, pero que é a homofobia institucional. Refírese a homofobia institucional, isto é unha, bueno, agora vos direi, unha educadora e unha auxiliar, fixeron referencia a isto, vale? A educadora me contaba como incluso ela, sabendo non e tendo coñecementos, si incluía unhas actividades e uns recursos totalmente cis-heteronormativos, vale? Que tampouco tiñan en cuenta nin o lenguaje inclusivo e actividades diferenciadas. Por exemplo, que os homes maiores os poñía a xogar ao tute e as mulleres as poñía a calcetar, vale, por exemplo. E despois, un auxiliar recaeu porque lle preguntei, se chama unha persoa transexual ao centro, que pasaría? Que crees que pasaría? Por exemplo, en que habitación dormiría, non? Ela chegou a reflexionar sobre que non hai protocolos para se chega unha persoa trans ao centro, non hai ningún tipo de documentación oficial e que as infraestructuras están pensadas totalmente dunha forma cis-heteronormativa. É dicir, as habitacións compartidas compártense mulleres con mulleres e homes con homes. E nada, me parecía interesante para reflexionar sobre elo, porque me parece que é algo que hai que cambiar, non? E que a nosa profesión ten aí un papel moi importante e eu hoxe podo ter un altavoz para comunicalo e me parece importante, ainda que non está aí escrito no libro, porque non o puiden incluílo aquí falando. E nada, un pouco como conclusións así finalísimas, que as educadoras sociais mostran maior formación,
maiores coñecementos e maiores actitudes positivas, non só positivas, senón de valoración, do recoñecemento da diversidade como algo enriquecedor. E, nada, me parece que este traballo aporta un graniño máis para que, aínda que sí que xa hai educadores e educadoras sociales dentro dos centros para maiores, que esta sexa unha figura obligatoria, unha figura necesaria, porque, ademais, xa extrapolando a outro tipo de diversidades, vale, considerando a diversidade como inherente ao ser humano, poderíamos promocionar a convivencia, gestionar discriminacións, vale, e formar outros profesionais, vale, que moitas veces, xa tamén desde a miña vivencia personal, profesional, o toman como un ataque personal. E moitas veces non é un ataque, simplemente é o facer un exercicio de autoconciencia crítica e ver que realmente como que as persoas maiores están moi deshumanizadas, moitas veces. Me refiro a eso. E, ademais, seríamos unha figura moi necesaria para facer un acompañamento socioeducativo de calquer persoa maior. Neste caso, poño o exemplo de unha persoa diversa sexualmente, porque é do que trata o meu traballo, pero todas as persoas necesitarían ese acompañamento socioeducativo, desde que chegan hasta que se van, vale? O que faríamos é xestionar a súa acollida, facer intervencións para que se sinta incluída, vale? Coñecer un pouco a súa historia de vida e as súas necesidades e os seus intereses. E un pouco coordinarnos de forma interdisciplinar con outros e outras profesionais para cumplilas, non? E para cumplir as súas expectativas e necesidades, para que realmente se sinta como na súa casa. E desta forma, pois, bueno, promover o envellecemento activo e loitar polos seus dereitos, que moitas veces están quebrantados, e que teñen os mesmos dereitos como persoas activas e membros da sociedade na que vivimos. E isto é todo, e espero que vos haya gustado.